Comenzamos con elas a nosa retransmisión en directo onte e unhas horas despois subían ao escenario representando a clase de sexto do Ceipas Mercedes como gañadoras das coplas infantís. A ver que vos parece a nosa protesta, quedamos en praza, agora xa festa. Agora xa festa, quitaron as fontes, botaron esterco, perderon o norte. Perderon o norte no noso concello, a comer non quere, nin nenos nin vellos. Nin nenos nin vellos, nesa nosa praza, solo caben mesas, todos son terrazas. Todos son terrazas, cada vez máis amplas, queremos espazos, verán as crianzas. As crianzas me escoita, as nenas de Ourense vanche dar boa loita. Vanche dar boa loita, estamos moi fartas de que non escoites as nosas demandas. As nosas demandas, queremos cultura, non tanta gramola, de eso hai fartura. De eso hai fartura, como do cemento, que cobro cosío, vaya esperpento. Vaya esperpento, como dos camelos, que necesidade había de traeros. Había de traeros, tampouco renos, nada de maltrato en nome dos nenos. Desde Celanova chegaba ao Colexio Sagrado Corazón, gañador do Maio Infantil. Xa non distinguimos o real da ía, pero non nos queixamos porque usamos no día a día. Temos este alcalde que está imputado por mesturar o público co privado. O Club Hockey Albor non faltou a súa cita cos maios. Eles levaron tamén premio, o terceiro na categoría de Maio Artístico. Non conto unha leira na Trevica un túnel, todo remendado, como é costume, chega tarde mal, a zonas en fumes, non parece tal, segue a ocurrir, moito Filipaldi na zona peonil, hai coches a faltar, sumando patinetes, parece o Mario Kart. O premio ao mellor Maio Artístico foi para Cudeiro, co seu Anxo Caído. O segundo para a Asociación Cultural Os Lolailos, coa Ponte Romana. Os de Andén primeiro acadaron o mellor Maio Creativo e o segundo Maio Enxebre, ademais das coplas. Entre tanta cara coñecida, tamén atopamos a quen se presentaba por vez primeira. Bueno, nós somos a Asociación de Mulleres Rurais As Abelairas, pertencemos ao Val da Rabeda, no municipio de Taboadela. Este maio que fixemos chamase Tecendo no Rural. Está feito todo a man, feito a ganchillo, cada socia xuntábamonos e cada socia fixo un cuadrado. E logo unímolos entre todas e fixemos este maio. As pequenas do Manuel Sueiro puñan voz as coplas da súa AFA que levaron o segundo premio. Que vivan os maios, esta nosa festa, pero por favor, deixa as orquestas. Deixa as orquestas, que na nosa terra temos que escoitar máis música galega. E como cada ano, a región sumouse a esta festa dos maios co seu tradicional concurso. O xurado percorría un a un os maios, escoitando as coplas e fixándose en cada detalle para logo valorar. Como unha exaltación da tradición de Ourense, aínda que está extendida tamén por outros lugares de Galicia, aínda que hoxe non é precisamente o día que nos identifica máis cos maios, non? Porque esta auga presentada a última hora, xa prevista, pois desluce e afea un pouco o traballo tan intenso e de tanta dedicación que teñen os participantes. Hai moito traballo, moita ilusión e moita tradición, porque esta é unha das festas máis bonitas da nosa cidade e, sobre todo, precisamente pola xente nova, porque dá pé a que agudicen o seu ingenio, a súa retranca e que vivan a festa dos maios como as vivimos os demais. Estamos vendo aquí maios tradicionais que se estaban descritos por Risco nos traballos que fai no ano 52, pero dándolle unha forma nova, un sentir novo e, sobre todo, ver todos estes rapaces. Vamos, eu penso que temos maios para anos. Para min é a primeira vez que participo como xurado e a verdade que é un orgullo e é unha alegría enorme. Encántame, ademais, formar parte con toda esta xente
que o fai con tantísima ilusión e creo que agora parou de chover un pouquiño, o sea que imos empezar a facer a ruta e nada, desexarlle moita sorte a todos. A pesar da chuvia, os maios volveron reivindicar a importancia de manter viva a tradición.